Condes de Albarei triunfou na casa. A cooperativa cambadesa fíxose coa medalla de ouro na 37ª edición da cata concurso da Festa do Albariño de Cambados. Moitísimas gracias, noraboa por triplicado. E por triplicado porque son tantas as familias que hoxe no Salnés se van a sentir recoñecidas que isto é como na lotería, é un premio repartido. Segundo o panel de expertos que cataron as 60 referencias participantes, o seu é o mellor albariño Rías Baixas da colleita do 2025. Que no berce do albariño, donde están os millores viños Rías Baixas, donde se traballa fenomenal sempre, que te distingan co primeiro, segundo, terceiro premio vai ser sempre unha honra, non? Para nós, pois evidentemente a responsabilidade de continuar traballando por facer as cousas ben. Tamén en Cambados quedou a medalla de prata. Foi para a adega Lagar de Costa, que xa o ano pasado levara o bronce. Seguir traballando, ilusión e un reconocemento ben facer, sin máis. Moi contentos, ao final é un sacrificio todo ano, vender, traballar as uvas. É moi complicado e estar entre os tres primeiros pois é super importante. O terceiro premio marchou para a subzona do Rosal. Foi para o albariño da adega Terras Gauda, que xa no 2014 conseguira unha medalla de ouro con este mesmo viño. Unha adega grande con unha superficie de viñedo importante ou unha adega pequena con unha produción pequena e con un viñedo pequeno pode facelo moi ben como para que os catadores, que son xente moi seria, sexa capaz de valorar todo o que estamos facendo, os grandes e os pequenos, pola denominación de orixe Rías Baixas. Dende o Consello Regulador destacaron a gran calidade das elaboracións que participaron na edición deste ano da cita. Seu presidente Isidoro Serantes felicitou os gañadores, poñendo en valor o traballo de toda a ADO. Todos sabemos que ao chegar á final, pois aí son décimas, ou son, moi pouca diferencia, e aí hai que catar 70 viños, os cuales pasan 12 á final, pero hai que volvelos a catar e volvelos outra vez a elegir. Entonces, non se lle poden dar os premios aos 12, pero repito, que as marcas que levaron o premio son moi ben recibidas. Satisfeito tamén o alcalde de Cambados, Samuel Lago, non agochou o seu orgullo porque ouro e prata queden na vila. É unha alegría doble. Por un lado, que os dous primeiros premios sean de Cambados, pois para o alcalde de Cambados, obviamente, é unha gran alegría. Pero ademais que o primeiro premio fose para unha cooperativa, me alegra moito tamén porque non é un premio para unha persoa, para un empresario ou para unha familia, senón que é un premio para casi 500 familias. En canto ao desenvolvemento da festa, Lago destacou que transcorreu sen incidentes durante a fin de semana, a pesares dos milleiros de persoas que se desprazaron ata a vila para gozar desta 74ª festa do Albariño de Cambados. E iso é o que queremos, non? Que en torno ao mundo do viño e co marco incomparable do noso Cambados, isto se convirta nun lugar de felicidade, de reencontro. Os premios serviron un ano máis para pechar o xantar oficial co que se pon broche de ouro á festa do Albariño.